Ola, buenas a todos os que están vendo este torneo. Vai arrincar o partido do Real Clube Celta de Vigo Twitter contra o Lugo. Espera, se non collo aquí a app. Como te llamas? Madialevo. Eh? Madialevo. Mada? Madialevo, bueno, se llama así polo... Madialevo. Madialevo, sí. Bueno, Madialevo, ti como ves este partido? Bueno, este partido é un partido importante para ver segundo contra terceiro que gañe ten bastante posibilidades de meterse en semifinais directos, que evitar partidos tamén está é unha cousa boa, aparte de clasificarse para esa ronda. Eu penso que este partido vai no levar o Lugo despois do pinchazo do Celta ante o Dépor, un equipo que era previamente inferior ao Celta, acaboulles empatando. Sí, a verdade é que o Lugo hai que recoñecer, que empatou o último partido contra o Ponfe, contra o Ourense empezou perdendo e acabou gañando 3-1, así que demostrou que fútbol ten. O Lugo, a verdade é que é un equipo que hai que ter en conta nesta Copa, xa que é un equipo que recibe moi poucos goles e nos peores momentos sabe repoñerse. Bueno, parece que vai arrincar o partido. Comeza o partido no Anxo Manuel Cortizo, aquí en Lalín. Pase para o centro. Aquí, siguen nombres. A ver, vamos a intentar buscar aquí Recibe o lateral fai unha condución, busca un cambio de orientación, porteiro fácil. Sí, o portero do Lugo que é Quiroga, que está facendo un bo torneo. Sí, Os porteros están sendo protagonistas, tanto un portero como outro, os temos aquí el Arsenismo e a Quiroga, que son dous bons porteiros que seguramente van ter intervencións de mérito para os seus equipos. cambio de orientación en longo, pelea o 8, bo despexe do lateral do Celta. É que non teño idea. Lionel, sí. Ese é fácil de reconocer polo peitado, polas Sí. cores, pero o resto é máis complicado. Hai que dicir tamén que desde aquí, desde a tribuna do Manuelense Cortizo é complicado, porque a distancia ao campo é grande. Temos aquí, pues non sei cantos metros pode haber, pero mellor uns 25 metros ou Sí, máis. Costa, a verdade, costa bastante. Ainda que as camisetas levan o nome dos xogadores, incluso é difícil de identificar. Parece que o Lugo vai se dispoñer a sacar un saque de banda longo para ver se consigue rematar a alguén e lograr o primeiro gol do partido nestes primeiros intres de partido. Notase que tamén pola tarde, bueno, as forzas xa non son as mesmas, a velocidade xa non é a mesma. No. Notase que hai unha pequena baixada de intensidade. Aí vai o centro, saque dendo Curruncho, remate, fora, saque de porta para o Celta. A verdade é que o Celta parece que saca bastante o balón de atrás. Non é un equipo que lle guste xogar moito a pelotazo, non como a nós, que eu son xogador do Dépor, porque nós non nos complicamos moito. O Celta dispanse aí a sacar, como ben dixemos antes, en corto, xa que a verdade é que ten un medio campo que bastante bo, que domina bastante os partidos. Sí, sí. En relación ao partido de antes, como decías, tamén ten mérito para o Depor, pois igualar o Celta en dúas ocasións. Pode vir o primeiro, parou o porteiro, parou Quiroga. Sigue, que che cortei aí. Nada, decía que, bueno, que sendo o Celta favorito, incluso tamén para o derbi, ao final foi un 2-2 e o Depor pois, foi capaz tamén de manter ese 2-2 ao final.
podes montar a contra o Celta. Bo balón ao espacio. Recolle o porteiro o balón, moi ben Quiroga, estuvo aí moi atento. A verdade é que o Lugo non o vira moito, pero está me parecendo un equipo serio, sobre todo en defensa. Si, a min do Lugo, que máis me gusta é o 10, que creo que vai entrar agora, o Breixiño, que meteu un golazo antes contra o Ourense, de vaselina por arriba do porteiro, e agora se entra tamén seguramente vai darnos un bo xogo. E por parte do Celta, o 25 Varo, que é un xogador tamén con técnica, con habilidade, que meteu tamén antes un gran gol. Son os xogadores que quizás son un pouco diferentes ao resto. Ou incluso o capitán do Celta, Insua, ten un moi bo golpeo, pode montar a contra o Celta, fora, saque de meta para Quiroga. A verdade é que nestes inicios o Celta está dominando algo máis. Si está sendo un pouco dominador, está xogando máis en campo do Lugo. Xa digo, o Celta movendo un pouco o balón con esos xogadores que dicíamos antes, e tratando de chegar a poñer perigo a Quiroga, pero no momento Quiroga está sacando ben os balóns que ten que sacar. Sí, por agora non hubo así ningún tipo de disparo demasiado peligroso para el. Unha parada fácil ao muñeco, como se sabe decir. Pouco máis. Parece que o Lugo non está xogando tanto como o Celta ao fútbol. Está buscando máis balón largo. Agora os xogadores do Celta pedían man, pero o árbitro parece que non a veu. Ese Lionel, non é o do... Sí, o do peinado. Sí, ten así un peiteado bastante distintivo. Antes contra o Depor non tuvo moitos minutos, creo que non tuvo ningún, pero bueno, ahora polo que se ve o entrenador colleu confianza con ele e puxo. Bueno, xoga o Celta, poden abrir fora. Balón para os partidos e co calor, pois hai que cambiar un pouco os 11, non? Hai que darlle saída entre entradas outras. Sí, ao final non é tan importante o 11 en tal, senón o que tes no banquillo tamén é moi importante, pode che dar moito. Exacto, sí. Está pasando así, de feito, porque están entrando xogadores que a mellor de entrada non xogan e despois son decisivos. Aí vai Dubicas. Sí, no? Sí, Dubichan, sí. Bueno, está claro que o nome ven por aí, non? Sí. O xogador, o 5 do Celta, creo que se chama Valverde, se non me equivoco, bastante bo xogador. Boa parada ahora de Quiroga outra vez. O Celta, a verdade, que agora mesmo está apretando bastante. Sí, polo que vemos o Lugo, un equipo que busca bastante balón en longo, non se complica demasiado. E o Celta un equipo que xoga bastante máis ao toque, combinacións rápidas, e o que vexo é que buscan o golpeo como se é desde fora, non intentan entrar hasta dentro, que eso é moi importante nun equipo, tampouco sempre se pode entrar co balón na área. Eu penso que o Lugo considera que neste partido un empate tamén pode ser positivo, estando como está a clasificación, pero bueno, aí está intentando chegar á área. Podes ir ben, sigue, o 7 sigue... Nada. Boa recuperación do Celta. Pode montar o contraataque. Nada, recuperación do Lugo. Abre para a banda. Xogo por dentro. Pode vir o golpeo. Sigue, que boa. É boa. Saque de esquina. Nada, estes primeiros 6 minutos un dominio do Celta. Aínda que con algún acercamento do Lugo. Pero bueno... Tirándome a piscina, penso que o Celta vai levar este partido. Pode ser, pero sorprendeme agora o en que chegaron á área. Creo que sobrou aí o último regate. Tiña que meter o balón antes e despois que houvese alguén no remate para aproveitala. Pero bueno, sacan un córner e a ver se aproveitan. Saque de esquina para o Lugo. Vai ao centro. Baixa o balón por enriba do rematador. Saque de banda para o Lugo. Bo despexe agora do Celta. Importante non mandar despexes ao centro para non ter ningunha acción de golpeo. Sí, como foi no penalti que aproveitou o Compostela, non? Que o balón, o reseite foi xusto na área pequena e aí foi fácil para Isandismo meter o gol. Sorpréndeme que o Braixiño non entre, non sei se entrará máis adiante, pero xa digo, un xogador diferencial pola técnica e polo disparo.
Pode ser que este algo tocado, senón, ou algo cansado, e ao mellor este partido ven que poden sacar un empate e ao mellor prefiren guardalo para outro momento. Eu falo desde non ter moita información porque tampouco o Lugo non o vin xogar moito. Sí, pero probablemente é eso, hai que pensar que hai quedan máis partidos e ao mellor este partido un puntiño para o Lugo. Sí, é un bo resultado. E Braisinho máis é un xogador non tanto de loita, senón de máis calidade. Sí. Os que están xogando no Lugo no medio son máis de traballo, sí. máis de roubar. A clasificación. Sí. Vamos a ver, isto vai un poquinho lento. Agora vai así. Bo balón agora en largo para o Lugo. Intentas ir de un xogada bastante discutida, Para min foi falta, non sei para ti. Non a vi, estaba aquí pendente, non me di conta. Para min foi falta. Agora mesmo co resultado así tal como está, estaría o Pontevedra primeiro con 9 puntos, en segundo lugar estaría o Celta con 7 e en terceiro lugar Lugo con 5 a falta de rematar este partido. Sí, ainda contaríamos, estarían con 8 con 6, este partido ainda sen contar con él. En cuarto lugar estaría o Depor, quinto Ponferradina igualado a puntos co Depor a 4, en sexto lugar estaría o Ourense que se metería como último de esta competición, en sexto lugar é fora do torneo Twitter Racing, en último lugar con 0 puntos e por diferencia de goles sen contar o Racing estaría Compos. Exactamente, sí, o Compos con un punto, se tería un punto do partido inicial contra o Lugo, pero só un punto. O seguinte partido será un Depor Depor Compos, se non me erro, ca vitoria do Compos pensamos, xógase primeiro a falta do Racing, xogaríase primeiro Deportivo Ourense e despois como, sí. Pero creo que se xoga Depor Ourense porque ao non estar o Racing, xogada polémica na que se pita fora de xogo e os xogadores do Lugo piden que non sei se dende a realización que me din se era fora de xogo ou non. Estamos aquí un pouco pendentes da táboa da clasificación. Todo xeito reúnedose o xogo e non... Sí, o que dicíamos é que o Compostela necesitaría unha victoria. Ui, o golpeou, parou Quiroga, boa parada, a verdade, A verdade é que é moi boa parada, está facendo un gran torneo polo que me din polo pinganillo e a verdade é que o Lugo en defensa é un equipo moi serio, pero ahora o que decíamos antes é que o Compostela o único que lle vale no seu último partido sería a victoria contra o Deportivo para ter algunha opción de pasar e que o Deportivo lle gañe ao Ourense no partido que teñen pendente. Exactamente. Porque senón o Compostela estaría fora con un punto sen contar a falta do Racing que xa non se atopa aquí. Bo balón ao espacio, pode correr o 22 do Lugo, parece que vai chegar, podes ir por línea de fondo, aí vai. Pode buscar o centro, busca o Caneo, pode buscar o centro agora. O golpeo fora. Saque de porta para o Celta. Xogou na ben aí o 22, creo que Johnny López meteu o balón ao centro a frontal, pero o remate foi Frousiño. Vai haber cambios en Lugo, parece. Si, vai haber trocos no Lugo, parece que entra Ruiz ao terreno de xogo na defensa central, parece que o Lugo está xogando con 5 defensas, pode ser. Pode ser, Ruiz que se marcou un gol antes contra o Ourense, atreveuse a lanzar desde lonxe, aproveitou aí un balón. Era fora de xogo, decíanos que sí que era fora de xogo, que queixábanse os xogadores do Lugo, pero o árbitro acertou, non como antes barberismo. Que opinas de barberismo como árbitro? E como xogador? Como árbitro, como xogador, eu creo que como árbitro é aínda mellor, Como xogador é... Non é...
creo que resta máis do que suma o señor Barberismo, que espero que non me estés coitando porque senón despois igual eu xogo na súa posición e igual temos trifulca, como tú antes cun xogador do Celta, que aínda que ele aseguraba que era de broma, eu non estou tan seguro. Bueno, foi aí un momento aí un conato de tensión, pero durou pouco. Realmente as cousas volveron ao seu rego. Sí, non é como outra disputa que hubo anteriormente que acabou bastante mal. Bueno, É normal que a veces haxa, pues eso, lances de xogo, que un choque, un golpe, pero bueno, cousas que quedan aí, non teñen por que ir máis alá da tensión de querer gañar, que todo o mundo quere gañar, evidentemente, pero hai xogadas e xogadas, balón polo medio, golpes vai haber seguro, non? bueno, minuto 12 de partido, isto segue sen goles. Pode vir o gol, nada, Quiroga é un porteiro que é moi seguro, Moi seguro, non? É dicir, para meter o gol hai que buscarlle un pouco máis as cosquillas, non é tan fácil. Falando do Rei de Roma, vemos que se acerca por ali, pasará dentro de pouco por diante da cámara o señor Barberismo. Escoitounos, Sí, a verdade ven aquí a por nós, a verdade, señor Barberismo. Parece que ten o directo de Twitch posto e que ven aí a darnos caña, Pois sí, por aquí se acerca. Bueno, é unha festa aquí para todo o mundo. Aí está o Lugo, ollo co Lugo, que Ollo co Lugo. pode abrir o marcador, porque Boa recuperación do Celta que agora pode montar a contra, sí, pero o Celta está xogando como moi cada un por o seu lado, non están Sí. combinando como antes, Non están xogando como contra nós, No, Parece no. que tiñan ganas de gañar o derbi, Algo influe eso, creo, Agora sí, agora entra Braixiño. Parece que de extremo esquerdo ou de carrileiro, no? Depende da incógnita de se o Lugo está xogando con 5 ou non, que a mí me parece que sí. É raro que se coloque aí. Non sei se agora é o momento da xogada, pero normalmente ele xoga máis de media punta, medio centro. Está aí, sí, foi un pouco o momento. Parece que cambia a situación con un compañeiro e volve á súa posición normal, que é no medio do campo. Como xogador do Depor penso que nos interesa bastante este empate, porque si gañamos os dous que nos queden, incluso poderíamos seguir soñando con esa clasificación directa ás semifinais, que a verdade estaría bastante ben, un pouco de descanso. Despois do ano pasado, que creo que foi unha decepción grande, non? Sí. Empezar gañando 4-1 e despois os demais partidos Perdelos todos. Pois, parece que a lección aprendeuse, non? Un pouco de que non vale moito gañar o primeiro partido. Pode agora armar a contra o Celta, nada. Está moi segura a defensa do Lugo, está me gustando moito defensivamente. Ofensivamente, pois bueno, tampouco o Celta neste partido está facendo demasiado. Está sendo un partido de defensas. Eso parece que pode ser falta. Nada, o árbitro non a subía. Eu creo que pareceme que o Lugo foi subestimado por moitos equipos. Aí vai. Ui, pode ser penalti, nada, o árbitro. Ui. Pódese quentar o partido, esperemos que non. Nada. A mí non me pareceu penalti desde aquí. Xa nos dirá a realización, pero nós pensamos que non. Nada, últimos 5 minutos no partido, parece que un xogador do Lugo pide cambio. Sí, xa é sustituído, vai entrar Alex, polo que vexo por aquí, e Braixiño colocouse xa no medio campo. Con este empate a cero sería o terceiro empate a cero do Lugo. Eso algo tamén demostra da súa fiabilidade defensiva, polo menos. Sí, defensivamente son un equipazo, sinceramente. Ofensivamente, bueno, teñen as súas cousas, como eu penso que aquí no Deportivo, ofensivamente os tres de arriba estamos bastante finos. Antes, dúas xogadas combinativas moi boas, a verdade. O segundo gol a min parece un golazo de equipo. Naveira, non? O gol de Naveira. Sí. Dous gols moi parecidos, os goleadores, dous disparos abaixo á dereita, onde Larsenismo, aínda ser alto como unha espiga, non pudo chegar. Sí, o gol de Barro tamén foi moi bonito. Tamén. Sí, un golazo. Ui, que ben agora. O 5 do... Sí, pareceme ten moita potencia. No, contra nós estuvo xogando de medio centro, Sí. Nada, saque de banda para o Celta. Últimos case 3 minutos de partido o que o árbitro queira añadir. E despois temos, se non me equivoco, Deportivo contra... non sei se Pois Ponferradina Ourense.
mantense o horario que había antes. Cambia el Racing Ourense que cambia por el Sí. Nada, pois. O partido está previsto Sí, sí. Nada, saque de banda para o Lugo que parece que van poñer a área outra vez. A ver se temos algún goliño nestes últimos intres de partido. Parece que é un bo centro. Ui, pode vir o golpeo do número 14 do Lugo. Que boa. O golpeo, bo despexe, podese liar aí nada. Larsenismo por arriba é... Sí, sí. Bueno, este empate momentáneo do Lugo tamén debe valer para querer que son... Ui, pode ver aí que ben, está moi esta atento. fiabilidade poden ser tamén candidatos ao título. Non sei se pensaban, se tiñan esa aspiración, pero, bueno, perfectamente pode estar a final. A portería cero sempre sumas. Sí, está claro que mantendo aí a portería cero, un equipo serio, falta ese gol. Meteron 3 contra o Ourense, certo, pero depois no resto do partido non marcaron. Pero, bueno. Eso demostra a fiabilidade defensiva que teñen e a falta de eficacia que ao mellor poden chegar a ter arriba, que nun equipo que che marque un gol é un problema. Pero, sí, non teña moita chegada, non chegaron moitas veces. Celta chegou máis, tampouco con moita claridade. A ver que di agora o árbitro, di saque de porta, nadie se queixa, bastante claro. Xa queda pouco, un minutiño e medio, parece que vai acabar 0-0. Non houbo moitas interrupcións no xogo, non creo que se añada moito ao desconto. Incluso parece que os dos equipos están como conformes. Sí, non, para nada, non é como antes no derbi que calquera pérdida de tempo parecía unha matanza. Sí, aquí hai cambios, bueno, parece que hai un pacto de un puntillo. Sí, un punto para cada un e todos estamos contentos. Cando cheguen as eliminatorias cambia a cosa. Sí. Non estou moi enterado do reglamento, pero non sei se seguen sendo un tempo de 20, se se cambia. Pois agora non sei se son de 20 ou de 25, non sei. Temos horario de comezo. Sí, nada. Sí, 25. Sí, pensamos que son 25 minutos semifinais e final. A miña aposta en semifinais e final, se non se enfrontan antes, eu creo que van a estar os 4 semifinalistas van ser Celta, Pontevedra, se Dios me quere escoitar, Deportivo, non sei, vexo a Ponferrada bastante forte, ten aí uns cuantos xogadores. Ollo, pode vir o primeiro gol do partido, ai, aí vai, gol! Golazo do número 10 do Lugo. O que decíamos de Braisinho, non se asustou, chegou aí. É verdade que o Celta tamén, bueno, permitironlle chegar a portería prácticamente sin oposición, pero hai que metela. Con este resultado, Vamos ver como é, vamos a verificar aquí o resultado. con este resultado creo que se pon actualmente o Lugo en segundo lugar e o Celta baixa a pesar de ter 7 puntos. O partido está a piques de rematar, non sabemos canto vai añadir o árbitro. Gol sobre a bocina. Sí, Pontevedra con 9, Lugo con 8, Celta con 7 e de porque con esta vitoria do Lugo parece que se lle pode escapar o soño de estar xa en semifinais. Sí, pode ser, que logo son 8. Porque teria que facer 10 puntos e contando con que Pontevedra e o Lugo a falta dun partido xa teñen 9-8, parece bastante complicado e parece que remata o partido. Final, neste estadio, gañador o Lugo que se pon en segundo lugar e ten moi de cara a pasar a semifinais. Non sei se queres añadir algo máis. Simplemente eso que estamos falando moi ben do Lugo e ao final incluso marca o gol que leva a victoria, creo que merece.